complicado, ¿no? Es importante. En Ourense, o que va a pasar, es que Fernando Varela vaya a presentar ahora mismo a su dimisión para poder defenderse das acusacións total e absolutamente injustas que se lle imputan. O BNG non dúbida en absoluto da inocencia de Fernando Varela, pero o BNG ten por norma sempre dar exemplo de comportamento e ante a imputación dun cargo público que ese cargo público dimite de inmediato, entre outras cousas para poder exercer a súa inocencia. Así o vai facer o compañeiro Fernando, pero quero decir unha cousa con toda claridade. Nos exiximos que actúe a xustiza, pero que non actúe así, porque xa se está convertindo en norma en Galiza que cando chegan unhas eleccións, cando hai unha convocatoria electoral, hai operacións espectáculo con procedementos que deixan na total desprotección as persoas encausadas, con procedementos máis propios de persoas que cometeron delitos de terrorismo, que son feitos que estamos acontecendo, operacións donde se invirte a carga da prova, donde simples díxomes de terceiras persoas sirven para imputar a unha persoa, polo tanto, se presume a súa culpabilidade, non a súa inocencia. Nos, polo tanto, exiximos que a xustiza actúe, pero sin intencionalidades políticas, que actúe os 365 dos anos, que esclareza todo o que hai que esclarecer, que a máxima dilixencia, porque xa hai moitos precedentes de operacións semellantes, donde logo se demostrou que os cargos que se imputaban ás persoas procesadas eran total e absolutamente falsos, pero quedaron na total desprotección, quedou a súa honorabilidade en entredito e houbo quen tirou, por suposto, réditos políticos. Pois así o quero manifestar, a xustiza ten que actuar, pero non como está actuando. Actual alcalde? Bueno, eu quero fazer un emprazamento, señor Núñez Feijó. En primeiro lugar, que non faga trampa. O señor alcalde de Boqueixón dimite de alcalde, sigue de concelleiro de Boqueixón para exercer como alcalde na sombra, polo tanto que tome nota da actitude sempre exemplarizante que tivo o Bloque Nacionalista Galego ante calquer imputación. Un cargo público debe dimitir de todos os seus cargos públicos, entre outras cousas, para poder exercer a súa inocencia, polo tanto que o Partido Popular actúe igual, que non faga trampa en Boqueixón, donde o exalcalde vai seguir como alcalde na sombra. E a respeito de manifestacións que ten feito o señor Núñez Feijóo sobre que hai que asegurar a gobernabilidade en Ourense, eu simplemente digo que non se pode ter tanta desvergoña política. O feito de que algúns pretenden utilizar isto para extraer réditos políticos, creo que queda total e absolutamente demostrado con esas manifestacións do señor Núñez Feijóo. Non se pode ter tanta desvergoña política.